Tralo éxito da pasada edición, a Pobra volve poñer en circulación as caramiñas na campaña de Nadal que dará comezo o 1 de decembro. Este ano vamos a repetila igual, vais a iniciar o 1 de decembro ata xa o 6 de xaneiro e a campaña pois vamos poñer en circulación do 1 ao 31 200 caramiñas diarias, 200 euros para que despois se podan gastar en calquer establecemento adherido, maioritariamente, comercial. Para participar tan só é preciso tomar unha foto en algún recuncho de Nadal do Concello e compartilo en Instagram etiquetando a conta Caramiñas na Pobra. O que teñen que facer é moi sinxelo, sacarse unha fotografía en calquera dos recunchos que van estar do Nadal, que van estar colocados ao longo da vila, subindo nunha historia de Instagram e nomeando a conta Caramiñas na Pobra. Cada xoves vanse dar a coñecer os gañadores e gañadoras da semana anterior e as caramiñas vanse entregar os sábados aquí no Fogar do Nadal, na Casa Mariñeira, entre as 10 e a 1 da tarde. Os titulares de contas privadas que non desexen facer públicas as súas fotos poden realizar unha captura e envíala a conta Caramiñas na Pobra. Ademais, o sorteo diario dun vale de 200 euros haberá un premio estrela, a viaxe a Disney que cada ano patrocina con Galsa. Patrocinamos un premio, unha viaxe a Disney xa desde hai uns anos para 4 persoas, 2 adultos e 2 nenos, valorado en 2.400 euros. E nada, as persoas agraciadas poderán disfrutar a viaxe na data que les elixan, así que nada, esperamos que haya moitos participantes para que o agraciado poida desfrutar despois a partir de xaneiro, que é o día 5, o día de Reis.